e que é un camiño que medra. Temos os datos do ano 2025 que son semellantes prácticamente os do ano pasado, 2024, pero prodúcense fenómenos moi importantes na internacionalización desta ruta. O 34% dos peregrinos que pasaron ou que fixeron o camiño de Santiago desde Ponferrada hasta Santiago foron estranxeiros, e tamén hai que decir que fundamentalmente foron peregrinos procedentes de Portugal, de Italia e dos Estados Unidos, que é o país que agora mesmo máis peregrinos vehicula en todas as rutas xacobeas. Para min, como rués, é unha grande honra poder estar hoxe aquí, poñendo en marcha un servizo ao peregrino, como decía a alcaldesa, que lle agradezo a súa presencia, como agradezo tamén a presencia do alcalde de Quiroga e de Pantón, a do presidente do Instituto de Estudos Valdeorreses, a todos vos, os concelleiros, os veciños e veciñas da rúa, por acompañarnos hoxe. Como dicía, é unha grande satisfacción poder poñer en marcha un servicio de atención ao peregrino e ao mesmo tempo unha sede da Asociación de Amigos do Camiño de Inverno de Valdeorras. A verdad que foi Marichón a que nun primeiro momento quería falar comigo, me enseñou aquela oficina que teñen na Casa da Cultura, onde prácticamente os libros e os enseres comían todo o espazo, e había un pequeno proxecto para tamén felicito ao arquitecto por poñerlle pasión para a recuperación deste espazo, un espazo emblemático na parroquia de Fontei, a capela de Santo André, que cando viñemos a ver, a verdad, non ofrecía prácticamente ninguna condición para poder albergar esta nova sede. Nos pusemos en marcha, a Axencia de Turismo de Galicia asinou un convenio coa asociación, e hai que dicir que ten razón Marichón, porque todos nos puxemos a traballar desde o Concello, cos permisos, mesmo Patrimonio, que é un departamento da Xunta de Galicia que teña que facer obras, ben sabe os alcaldes como é de duro e como ten que ser. Todos logramos que en apenas un ano esta sede e este centro de acollida ao peregrino, por chamalo así, porque realmente é un centro, é a casa de todos os peregrinos, puidese poñerse en marcha. Tenemos que mirar o xeito de acondicionalo un pouco mellor, algúns enseres, todo se andará, pero xusto ademais no camiño, que iso é algo fundamental, é algo que queren os peregrinos, non desviarse do camiño e realmente sentir a acollida, que é fundamental. Unha das bases do espírito xacobeo é precisamente a acollida e a hospitalidade e, por suposto, a solidaridade. Algo que desde a Asociación de Amigos do Camiño de Inverno de Valdeorras se ven dando desde a súa constitución. Eu tamén quero lembrar ese traballo que culminou hai 10 anos coa declaración do Camiño de Inverno como vía oficial. Ese traballo, e recordar tamén a persoas como Ramón García, que por desgracia non nos pode acompañar hoxe. Ese traballo que se sentía, eu non teña responsabilidade da dirección naquele momento, pero xa traballaba en turismo e tiña relación co Xacobeo, coa Sociedade do Xacobeo, e se sentía moito ese traballo que se facía desde Valdeorras, desde outras comarcas como a Terra de Lemos, etcétera, por todos os lugares por os que pasaba esta vía. E hoxe, esta posta en marcha deste centro de acollida e desta sede, eu quixera tamén que fose un pequeno homenaxe para toda esa xente que veu traballando, a veces anónimamente, para que o Camiño de Inverno sexa
unha ruta que eu estou seguro que vai medrar cada vez máis.